O grelo, a berza, o repolo ou o navicol son verduras clásicas na nosa gastronomía e dende a Misión Biolóxica de Galicia decidiron darlles unha volta de torca. Hoxe presentaron a marca Verdura Atlántica que engloba estes cultivos pero mellorados. Quisemos promocionarla no marco dun proxecto de prueba de concepto no que hemos obtido unhas novas variedades melloradas para a resistencia a pragas, a enfermidades, outras variedades enriquecidas en compostos relacionados coa saúde e tamén, en colaboración con un investigador de Córdoba, hemos obtido variedades adaptadas a climas máis secos, a condicións distintas do norte de España. Verdura Atlántica é o resultado da suma de diferentes proxectos dos investigadores da Misión Biolóxica e de anos de traballo partindo de variedades locais. Nos aquí na Misión Biolóxica de Galicia temos un banco de sementes, no que temos variedades que fomos recollendo dende hai moitos anos por toda a xeografía galega. Entón, consideramos que é moi interesante ter variedades comerciais a partir destas variedades locales, porque sí que teñen características que están máis adaptadas ao noso clima, non necesitan o mellor tanto abono, tantas fitosanitarios como outras variedades comerciais. E logo están moi unidas ás nosas tradición culinaria e cultural. A presentación de hoxe asistiu un público composto por produtores. Da man do cociñeiro Gerson Iglesias puideron probar estas novas variedades de verduras melloradas xenéticamente. Xogar un montón con texturas, con sabores. De feito, imos facer unha bebida de repolo fermentada que vai ser así como tipo un refresco. Pasaremos por salgados tamén, platos máis tradicionais ou platiños así un poquinho máis contemporáneos, digamos. Ata remataremos facendo unha sobremesa a base de navicol, tamén para xogar un poquinho pois con todos os sabores, contrastes, é unha maravilla. Pois eso, sacamos un poquinho de contexto ás verduras do que estamos igual afeitos a comelas nas casas. O proxecto encara a súa fase final. Actualmente a Misión Biolóxica está a testar estas variedades no campo e no invernadoiro para coñecer a fondo o seu comportamento. Se os resultados acompañan, poderían chegar ao mercado. Como centro de investigación non producimos, non vendemos, entonces o que facemos con este tipo de proxectos é, digamos que a etapa de transferencia. O que queremos con estas iniciativas é que o sector productivo, que as produtores, que as cooperativas, que as empresas que producen estos cultivos sexan conscientes e saiban que isto existe e que o poden utilizar nos seus campos e claro, e finalmente, o resultado final é que cheguen aos mercados. Un xeito de enxalzar estas verduras tan galegas e de demostrar que aínda teñen moito que ofrecernos e para sorprendernos.